Bueno, pois moi ilusionado, non? Despois desta selección xerais na que o partido volveu a ser a eh, primeira forza, era un obxectivo que non que non era sinxelo e o propuximos publicamente e conseguímolo non? E a partir de aí, pois o, o que estamos notando no partido é moito compromiso, é moita responsabilidade, un partido que que ten moita fortaleza e que e que xa está pois volcado nesas, nesas, eleccións autonómicas. Bueno, nos desde un primeiro momento, eh, na miña primeira reunión co, co alcalde, eh, trasladamos que queríamos otorgar estabilidade á cidade. Non? Temos vocación de goberno, somos un partido que, que estamos cómodos na moderación, e a partir dai ofrecimos esa estabilidade nos asuntos estratégicos. É certo que no primeiro asunto estratégico pois o goberno local apostou por, por outras forzas políticas, non? pero bueno, nos estamos aí para axudar a cidade para, e para sacar adiante os asuntos importantes. Eh, agora estamos na estamos nun nun ano de moita tensión electoral, pasamos primera, a primeira a primeira etapa, que eran esas eleccións xerais, e agora como digo, eh, temos que estar completamente volcados nessas eh, eleccións autonómicas, non? O partido respondeu moi ben nestas eleccións xerais con responsabilidade, con compromiso, eh, o Partido Popular de Santiago sempre aportou grandes resultados ao Partido Popular de Galicia nas eleccións autonómicas, estou convencido que o vai vol volver a facer. e será máis adiante, unha rematada estas eleccións autonómicas, cando o partido tendrá que pois estruturarse ou reorganizarse de cara ás eleccións locais. Bueno, eu estou eh, completamente convencido eh, eh, e así o digo ademais sempre que sempre que me preguntan eh, que o Partido Popular de Santiago vai volver á alcaldía sempre que presente un proxecto ilusionante, un proxecto renovador e un proxecto que, que ofrezca un modelo alternativo para a cidade. Eh, en eso estamos traballando, en eso estamos con todas as gañas. Bueno, pues o Partido Popular de Santiago que lle pedimos, eh, o que lle pido, eh, que, que siga con esa intensidade, con esa responsabilidade, con ese compromiso e con esa fortaleza, sobre todo de cara de cara a seleccións autonómicas, e eh, que continuemos con outros dos grandes objetivos que era eh, reconectar o partido coa cidade, ensanchar o partido á cidade, renovar o partido e ir medrando pouco a pouco en ilusión e en, en, en cercanía coa vecinanza.